Que tal? Bos días. Antes de comezar a rolda de prensa, permítame como cuestión previa condenar en nome de En Marea, unha vez máis, o terrible asesinato machista que tivo lugar este fin de semana na Pastoriza, en Lugo, a noite do sábado. Como decía, permítame en nome de En Marea condenar unha vez máis o terrible asesinato machista acontecido na tarde noite do sábado na Pastoriza, en Lugo. Desde Marea, unha vez máis, queremos, en primeiro lugar, enviar as nosas condolencias e o cariño aos familiares e achegados da vítima. E, en segundo lugar, queremos facer, de novo, a reflexión da necesidade de seguir loitando implacablemente para que o patriarcado e a loita contra o machismo como cuestión estrutural que está presente en toda a sociedade, en todos os niveis, de forma transversal, seña máis pronto que tarde un máis recordo do pasado. Pero, en tanto iso non se produza, é necesario seguir poñendo todos os medios posibles a nivel de disposición de recursos humanos, de recursos materiais, para que desde a perspectiva, en primeiro lugar, educativa, porque estamos ante unha guerra cultural, estamos ante un cambio de modelo cultural necesario para combater esta situación, e, en segundo lugar, a disposición de recursos para a detección das situacións de violencia machista cada vez que as mulleres se relacionan cas institucións para que poidan detectar a situación e para que poidan atallala, recursos, medios para poder sacar moitas veces a mulleres dun entorno que de carácter económico presiona e de carácter emocional presiona, evitando que poda salir dese círculo de violencia. E, finalmente, e non menos importante, a necesidade de loitar para que no discurso político exista unanimidade en que a violencia machista é unha prioridade a erradicar da vida da nosa sociedade. Unha unanimidade que se veu quebrada pola irrupción da extrema dereita, que non considera o machismo un problema, que nega toda a violencia estructural do patriarcado na nosa sociedade, unha extrema dereita que, unha vez máis, volve a intentar transferir á sociedade valores antidemocráticos que pensamos que xa estaban erradicados, desde logo do discurso público, e que lamentablemente vemos que non é así. E hoxe é o día no que debemos deixalo aquí, pero teremos oportunidade para seguir afondando en como outras forzas políticas da dereita, secundando este discurso da extrema dereita por razóns puramente electoralistas, estánlle facendo un flaco favor á loita pola igualdade e a loita contra as violencias machistas. Por lo tanto, esta como cuestión previa. Dito isto, quixera comezar a rolda de prensa hoxe unha comparecencia conxunta con Mariló Candedo para presentar a propia deputada no grupo parlamentario de En Marea na Cámara Galega. Como xa falamos do asunto durante semanas, pouco teño xa que anticipar de Mariló Candedo, compañeira, amiga, unha traxectoria curricular, académica e de compromiso social que a converte nunha das referentes indispensables no seu campo neste momento en Galicia, profesora de Pedagogía na Universidade da Coruña, facultade da que foi decana, foi durante anos presidenta da Nova Escola Galega, movimento de renovación pedagóxica no noso país, grande coñecedora, polo tanto, do sistema educativo a todos os niveis, un especial coñecemento no ensino superior na universidade, onde ten tomado tamén durante varios anos responsabilidades de goberno na Universidade da Coruña, por lo tanto, ben coñecedora do sistema universitario, ben coñecedora dos seus problemas, defensora da universidade pública, ben coñecedora tamén das carencias da docencia e da investigación nas universidades públicas do noso país e, por lo tanto, das súas necesidades e, por lo tanto, de que o que debemos mellorar desde esta institución tamén para que a Universidade Pública Galega teña a calidade que merece o noso país. E, por lo tanto, para min é un placer presentala hoxe como unha compañera máis do Grupo Parlamentario de En Marea. Un Grupo Parlamentario de En Marea que desde que a Xunta Electoral autorice, que sabremos que xa nas próximas horas,
pasar a engrosar un grupo parlamentario que contará con 5 deputados e deputadas, 2 deputadas e 3 deputados, e que, por lo tanto, tanto por número de diputados como por trayectoria política como por respaldo organizativo, merece a consideración plena de grupo parlamentario. Como vostedes saben, nos últimos 6 meses, en Marea, na Cámara Galega, foi o grupo político que máis iniciativas presentou en función do número de parlamentarios e parlamentarias, que máis proposicións de carácter legislativo rexistrou e trasladou para o seu debate público tamén na Cámara Galega. Esta situación vai ser reforzada ca entrada de Mariló Candedo e, por lo tanto, nos sabedores de que somos un grupo político que ten o respaldo dunha organización política que foi en Marea e non outra a que se presentou ás eleccións do ano 2016 e obtivo un respaldo electoral que converteu en segunda forza política no Parlamento de Galicia, merece a consideración institucional de grupo parlamentario. Por lo tanto, e como consecuencia da incorporación de Mariló Candedo, pediremos unha vez máis que se recoñeza con todas as consecuencias a nosa condición de grupo parlamentario. Para empezar, e xa lles anuncio que pediremos a revisión do número de iniciativas que corresponden como consecuencia do impulso da capacidade política que os grupos parlamentarios teñen na Cámara Galega. Pensamos que eso debe ser acorde ca nosa consideración de grupo e ca consideración numérica tamén que ten este grupo parlamentario, que está situado xa neste momento apenas a un escano do outro grupo parlamentario plenamente recoñecido como pode ser o Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, pediremos todas as consecuencias que teñen que ver coa consideración plena do grupo parlamentario e pediremos especialmente á Cámara, igual que lles facemos a todos vostedes, que utilicen sin medo e sin temor a equivocarse a denominación de grupo parlamentario de Marea das informacións que emiten deste grupo que con total modestia, pero con total firmeza, traballa para a consecución dunha alternativa progresista para o noso país e neso vehículo as súas iniciativas. Voulle dar o paso a quen creo que debe ser a protagonista na rolda de prensa de hoxe, que é Mariló Candedo, que para a presentación da súa propia posición nesta Cámara co grupo parlamentario e cal son as súas ideas a reforzar na dinámica do grupo parlamentario. Moitas grazas. Ben, moi bo día. Para min é unha honra inmensa chegar a representar en Marea no Parlamento de Galicia. Eu presenteime nestas listas no 2016, era número 8, traballei arreo no programa, na definición, sobre todo dos aspectos que teñen que ver coas políticas educativas, coa universidade, coas políticas sociais, e seguín, obviamente, estes anos, todas as situacións que nestes e noutros ámbitos se foron planteando. Eu sinto isto como unha responsabilidade moi grande porque eu teño un respeto enorme polo traballo institucional. Digamos que o meu perfil, xa antes o debullou un pouco Luís Villares, é un perfil, digamos, dunha persoa profesional do ámbito da educación con claro compromiso nos movementos educativos, nos movementos sociais, momentos de renovación pedagóxica e máis recentemente nos colectivos de renda básica. Non teño unha procedencia anterior en ninguna outra organización política. Cando decidín incorporarme ao proxecto de En Marea foi precisamente por sentir como profesional e como persoa que traballaba ou que traballo nos movementos sociais unha presión moi grande respecto da conculcación sobre o dereito á educación. Pensei que persoas que tiñamos un coñecemento e un compromiso coa educación pública estaría ben que déramos un paso para que, se chegábamos ás institucións, o legislativo, puidéramos impulsar algunos cambios que creía moi necesarios e siguen sin terse abordado. Entón, conservo, digamos, ese ideal, conservo esa idea de que hai que botar para adiante algunhas iniciativas que teñan que ver con estos ámbitos. Creo que, ademais, non sei se está en carteira ou non, está planteando a iniciativa dunha universidade privada en Galicia, comenzará a debaterse o plan de financiamento, o novo plan de financiamento para as universidades.
Supoñemos que o Goberno Central abordará máis pronto que tarde a derrogación da LOMCE e logo, bueno, pues digamos, no grande ámbito das políticas sociais, pues hai moitos elementos, está falándose dese salario básico, hai moitos elementos nos que creo que pode ser de utilidade, bueno, pues contar con persoas que teñan analizado, se cadra desde un punto de vista máis académico, pero tamén cidadán e social, pues este tipo de problemáticas. Obviamente, non veño coa idea de tratar exclusivamente aqueles temas que son da miña preferencia ou da miña querencia, sino como acaba de indicar Luís, bueno, pois o grupo de En Marea está levando pois unha intensa labor parlamentaria e eu espero, pois xa me puxo deberes de non baixar o nivel, e coincide ademais que sabedes que bueno, pois a diputada Paula Verao tomará pronto a súa baixa por maternidade, bueno, pois decir, calquera man que se vote, creo que será en ese sentido pois sumativa das iniciativas do grupo. Bueno, é un pouco que vos quería trasladar así inicialmente sobre este inicio de que non sabemos todavía cando será, faltan estes trámites formais, pero bueno, que agardamos que sexa en breve. Se quer formar alguna pregunta. Sí, sobre eso último que decían que cando non saben ainda cando tomar a posesión da súa acta, teño entendido que hoxe se vai a producir a anuncio formal do anterior diputado e entendo que sería no próximo pleno. Hai esa posibilidade, sí. Sí, ahora mismo a renuncia foi presentada por Rexistro semana pasada, hoxe se trata na mesa, a partir do momento no que se trata na mesa é necesario remitir a información á Xunta Electoral, que é a que expede a credencial, e a partir dese momento, con a credencial expedida, é cando se pode materializar a asunción da acta, non? Eso significa que xa non vai ser para este pleno e con total probabilidade será para o pleno da semana que ven. Leva vostede moito tempo defendendo a súa marca de En Marea como grupo propio. Agora ten vostede 5 deputados, normalmente os grupos constituídos ao principio da legislatura, pero dados a vigentes como grupo político, que trabas cree vostede que se lle pode poñer no Parlamento para configurar este grupo? A principal traba que no Parlamento é que o regulamento está pensando no grupo mixto como un grupo de diputados soltos que non teñen o respaldo dunha organización política detrás, non? E iso é unha situación que non se corresponde con esta realidade política que estamos vivindo nesta legislatura. Temos un grupo parlamentario de 5 persoas neste momento que estamos integrados no mixto porque non se nos recoñece a realidade política evidente e é que obedecemos a disciplina da organización política pola que nos presentamos ás eleccións. E iso é algo que é unha situación para que non está pensado o grupo mixto, non? Nos pediremos á Cámara que faga unha interpretación acorde con esta realidade política. A edición literal do reglamento non está considerando esta realidade, por lo tanto ese é o único obstáculo, porque realmente todos os requisitos para a constitución de grupo parlamentario se cumplen no noso caso, non? E por lo tanto nos consideramos que debemos ser tratados como grupo parlamentario e así o pediremos, non? A primeira petición que realizaremos, unha vez que Marilo Candedo tome posesión da acta, será a revisión do número de iniciativas que nos corresponden como consecuencia desta configuración de grupo e, en segundo lugar, será a extensión de todos os efectos xurídicos da plena consideración como grupo parlamentario. Siguen pensando en presentarse En Marea as eleccións a pesar de que as enquisas non dan escano? Ben, as enquisas... Non só non dan escano, senón que poden explicar a outros partidos para que o teñen? Mira, as enquisas o máximo que fan é apuntar tendencias. Se temos unha tendencia na que xa se doblan os resultados das eleccións xerais, por lo tanto, un ritmo de recuperación francamente alto, non? Por lo tanto, a partir de aí, nos seguimos traballando en dúas liñas, non? En primeiro lugar, na liña de ofrecer á cidadanía de Galicia unha alternativa de carácter progresista e soberana que poña acento nas emerxencias feminista, climática e social que vive o noso país dentro do marco nacional do soberanismo
e, polo tanto, nesa liña vamos a seguir traballando. Nos pensamos que ofrecemos dentro do noso programa unha serie de consideracións, facemos unha serie de ofertas que nos singularizan dentro do panorama político galego e que, polo tanto, merece a pena seguir con este proxecto político. Ao mesmo tempo, creo que non será, por non repetilo 1000 veces, En Marea é unha forza política que está aberto ao diálogo con outras forzas políticas, non? E, polo tanto, un diálogo que, en algúns casos, será preelectoral e que, en outros casos, será postelectoral, pero, desde logo, abertas ao diálogo. Por lo tanto, non se pode decir de nós que non teñamos e que non esteamos ofrecendo condicións para poder sumar tanto despois das eleccións como antes das eleccións, non? O que sí que Marea vai exercitar vai ser o seu dereito a contrastar a súa oferta política electoralmente. Podemos facelo en solitario, podemos facelo en alianzas, pero desde logo ímolo facer, non? O xesto que nos fixemos nas últimas eleccións xerais para evitar o fraccionamento de voto foron unhas condicións moi particulares que entendemos que non se dan neste caso as eleccións galegas e, polo tanto, nos barallamos o escenario de presentarnos unha vez que no seu momento tamén seña ratificado polos órganos de dirección, pero o traballo todo destes meses apunta nese sentido. Por lo tanto, estamos abertos a facelo en distintas maneiras, pero barallamos como hipótese de partida, evidentemente, concorrer as eleccións, como calquera forza política, en solitario, aínda que abertos ao diálogo e tamén abertos, se que se dera o caso, a sellar alianzas que poden ser preelectorais ou postelectorais, pero, desde logo, o sellado de alianzas non nos vai impedir continuar adiante na carreira electoral.